A galega Isabel do Barro está a dar un concerto en Santiago, no Auditorio de Galicia. A pianista compostelá volveu a casa nada máis e nada menos que cun Grammy Latino na man. Antes do concerto, nós tivemos o luxo de asistir ao seu ensaio e falar con ela. Compostela, son as 18:45. Antes de dar o concerto no Auditorio de Galicia, Isabel do Barro vai ensaiar. Xusto volto de acadar ese premio Latin Grammy é moi emocionante que poda voltar a terreña, que poda voltar a casa, en especial neste teatro. As Vegas, cerimonia de entrega dos Grammy Latinos. Era totalmente inesperado. El Latin Grammy es para... Mellor álbum de música clásica. Unha ledicia enorme, moi emocionante, especialmente porque estaba a miña familia conmigo, que para min era moi importante que vivise en ese momento. Foi algo excepcional, non podía parar de chorar, non podía parar de rir, moi bonito, a verdade. A súa virtuosa carreira é tamén unha reivindicación que comezou cando era unha profesora de 19 anos. Foi un alumno, un estudante, ou estaba a impartir clases na Universidade de Nova York, e foi un estudante o que precisamente preguntoume se existían compositoras. Eu era incapaz de dicirlle ningunha, non? Dende entón, loita e triunfa sendo a voz das mulleres, como no seu premiado disco Kaleidoscope. Toco un repertorio moi variado, pero sen dúbida a reivindicación de compositoras, tanto históricas como contemporáneas, son unha parte fundamental. A Compostela dá conferencias na ONU, exerce de abogada e máis, pero sobre todo, toca. Comecei con 3 anos e sempre acudía a estes concertos no Auditorio de Galicia. Eu creo que o Auditorio de Galicia foi a miña primeira escola de música e débolle, pois, probablemente a miña carreira. Con tanto cerebro e tanta paixón, o piano pode queimar. Ten 33 anos.